O Grupo Socialista do Concello de Ourense defenderá no vindeiro pleno ordinario de agosto unha iniciativa para instar o Goberno municipal a descartar o uso do edificio de La Molinera como sede de novas dependencias administrativas e que se retome o proxecto inicial sobre o mesmo como espazo para a innovación, a tecnoloxía, o emprendemento e a participación social, adaptando os retos actuais e apostando por unha programación útil e aberta á veciñanza. A creación deste centro de coñecemento foi unha iniciativa do Executivo bipartito do PSOE e o BNG, que xurdiu durante o mandato 2007-2011 e recollía a reivindicación veciñal de recuperar para uso público as antigas instalacións da empresa panificadora do mesmo nome. O proxecto, financiado polo Ministerio de Industria, pretendía reproducir en Ourense unha tipoloxía de propostas que naquela altura se estaba a desenvolver noutras partes de España e a nivel internacional e que baixo denominacións diversas se concebían xenéricamente como centros de innovación social. En 2019, o actual alcalde Gonzalo Pérez Jácome acordaba converter o espazo ocupado pola Molinera en sede do futuro Centro de Intelixencia Artificial e trasladar as instalacións do primeiro a outro emprazamento, algo que provocou o rexeitamento de todos os partidos da oposición. O Centro de Intelixencia Artificial rematou pechando. Agora as e os socialistas tamén reclaman que o Executivo local non só devolva a este espazo o seu obxectivo inicial, senón que poña en marcha o programa anual baixo o nome Ourense Innova, un programa que inclúa formación práctica en competencias digitais e novos oficios, talleres interxeracionais e actividades para mozos e mozas creadoras, apoio a iniciativas cidadás que melloren a cidade, un espazo estable de coworking para emprendedores e profesionais locais, actividades en colaboración con centros educativos, universidades e colectivos sociais.